Desde Landín vamos donar obxetos, roupa, manta. Zapatos, material escolar, bolsos, todo que este en bo estado. Vamos donar obxetos, roupa, manta para as persoas que os necesiten. Todo o material recollido imos entregarlo á Asociación Boa Vida, Que ten unha tenda solidaria en Pontevedra. Colabora e participa. Aí tedes os motivos para facelo. Somos conscientes das nosas responsabilidades. Pola inclusión social de todos. E todos? Somos todos. Non o tires, dónao. Por un consumo sostible. Un pequeño xesto, unha gran ilusión. Por un mundo máis igualitario. Reduce. Reutiliza. Recicla. Porque somos capaces de facer cousas maravillosas. Axuda a sorrir. Alumnos e profes, aproveitade e ordenade vos armario. Se ti quieres axudar, Algo tes que donar. Colabora no ciclo da reciclaxe. Seremos conciencias críticas. Que profesorado, alumnado e familias participen na nosa campaña. A recollida será do día 18 ao 20 de maio. dentro do horario escolar. Colabora e participa. Axúdanos a conseguir o noso obxectivo. Nos desamos a nosa pegada. ¡É o teu turno!